1 e 2 minutos de seguido nos situamos aí na Guarda, que vai Rocío Padín a darlles unha sorpresaza a todos eles, pero primeiro a última hora pasa por Fisterra, moi pendentes das consecuencias dese temporal. Icía, vemos ese garaxe anegado, están os bombeiros achicando auga, non? Eu cos nombres tamén son invitados. Icía, non sei se me escoitas. Que non, ni me presentei cas prisas. Icía, adiante, compañeira. Non sei se nos está escoitando mentres vemos esa imaxe do garaxe anegado. Icía, nos escoitas? Bueno, creo que non nos escoita, non temos comunicación con Icía, de seguido volvemos a ir con ela porque está na vivenda dunha señora que se chama Esperanza, que leva dende as 7 da mañá con ese panorama que están vendo. De seguido volvemos aí, pero primeiro saudar os meus amigos, compañeiros, María Martínez, Manel Mosquera, Ana Gallos, Doctor Castiñeira. Moi bons días. Vaya noiteciña, hoxe, ca chuvia e o vento, Sí, chuvia, vento, vaya temporal, bueno, xa estamos vendo aí as consecuencias. Nada, mantiña e todo saber o termómetro. Bueno, que estamos todos cruzando os dedos a ver se a Guarda tamén, despois do exitazo de Ribadavia o ano pasado, bueno, pois consigue alzarse con ese galardón do que está se convertendo xa no concurso máis popular do Nadal, ese dunha coñecida marca de bombóns que nos ilumina a vila, que voten todos vostedes. Está aberto o prazo. Malia que Vigo sexa a cidade co máis sona pola súa iluminación de Nadal, hai quen loita por arrebatarlle o título. Con este fin, unha afamada marca de bombóns lanza, ano tras ano, un concurso para converter un pobo no máis brillante de España e a xulgar polos antecedentes, aos galegos non se nos dá nada mal. Este ano serán os veciños da Guarda os que representen a Galicia e loiten pola iluminación máis incandescente. Pero non é a primeira vez que os galegos defenden con dentes e unllas a beleza única dos seus povos neste galardón. Sen ir máis lonxe, o ano pasado os veciños de Ribadavia conseguiron o primeiro posto facendo brillar o seu municipio. E como non ian gañar coa pedazo de campaña que organizaron, é da que demos conta no termómetro. Do Ribadavia, vamos abaixo! Vamos a enseñarvos o que é un grito seco de Ribadavia, compañeiros! Arriba, Ribadavia! Que teña viño! Que teña viño! Pero qué maravilla, un bico moi grande aí para Ribadavia. Viva Ribadavia, claro que sí, Só Bernardo. por velos así de unidos, pase o que Sí. pase, xa pagou a pena o concurso. Un ano antes, Celanova tamén mobilizara a súa veciñanza pro galardón, pero nesa ocasión acabaríamos quedando ás portas da vitoria, por detrás dun pobo salmantino. Agora toca aos veciños da Guarda demostrar por que merecen ser a vila que máis brille, non o terán doado, xa que compiten con outras 16 poboacións que farán o imposible polo ansiado primeiro posto. A competición xa está en marcha e é tempo de votar. Conseguirá Galicia ser campioa por segundo ano consecutivo? Pois, a ver, a ilusión pode o todo, moitas veces na Guarda hai moita, pero a ver, temos competidores. Quen son, Bernardo? Claro, a Guarda é a vila representante de Galicia, a candidata galega 2025, pero efectivamente hai 16 opcións máis, 17 en total, unha por comunidade. Todas compiten por esa iluminación especial de Nadal e o decorado deseñado pola marca. Unha iniciativa que trae luz, pero tamén turismo, visibilidade e impulso ao comercio local. Entre as opcións rivais, ollo, rivalidade xa, estamos a falar, atopamos, por exemplo, Consuegra, en Castela Mancha, ou tamén atopamos Cudillero, na veciña Asturias, ou San Vicente de la Barquera, que está en Cantabria, ou Altafulla, en Cataluña. Outra opción pode ser Balmaseda, no País Vasco, Fuente del Maestre, en Extremadura, ou Santo Domingo da Calzada, na Rioxa, mirade que bonito, Tejeda, nas Illas Canarias, os seus famosos polvoróns, ou Torrelaguna, en Madrid, ou outro exemplo que collemos das 17, Graus, en Aragón, é outra das candidatas. Saben que para votar hai que entrar na páxina web da coñecida marca de bombóns, elixir a Guarda e registrar o noso voto, que é de balde, é gratis. Esta primeira fase vai ata o 23 de novembro. A partir de aí haberá unha votación semanal, unha votación cada semana. A seguinte fase pasarán 5 municipios, logo 4, logo 3, logo 2 e o gañador final coñecerase o 15 de decembro. Todas as opcións son preciosas, pero nós
Estamos coa Guarda, para que consiga ese brillo especial, coa súa rosca de xema, coa súa festa do monte, da lagosta e coas vistas dende Santa Trega de como desemboca o Miño no Atlántico, mirade para aí, non me digan, así que a votar, que é gratis, amigos. Rocío? Home, por suposto, temos que votar, estaba aquí abraiada, tenemos que ir con Rocío Padín, non? A ver que se conta, porque, a ver, os veciños da Guarda non tiñan nin idea de que ian ver aparecer por aí a nosa reportera e a que está liando esa Rocío Padín. Adiante, compañeira. Os veciños non sabían, pero démoslle unha sorpresa, Rocío. Eu antes dixemos que a Guarda tiña unhas rúas fermosas, que era unha vila ben fermosa, con grandes persoas, pero que agachaba moitos secretos e eu quero agora ilos desvelando con todos vós. E empezamos pola música, non? Claro, música tradicional. Que temos aquí un grupo de música tradicional moi importante. Temos varios. O meu é a agrupación folclórica Vento Mareiro. Entre outros, pero que non só falamos de música, falamos de xente de mar e de gran tradición que hai aquí. Bos días, temos os mellores peixes, os mellores mariscos que pode haber no mundo inteiro. E ti pescaos por ti en parte? Antes, agora non, agora pesca outro tipo de peixes. Ahora hai que estar xubilado e que disfrutar un pouco máis da vida. Falaban nos dos peixes que podemos disfrutar na restauración. Sí, moi boas, para intentar facer iso, os mellores arroces, cos mellores produtos sempre, arroces, parrilladas. E, ademais, boas tapas tamén, non podemos perder de vista. As mellores tapas e pratos caseiros. Feitos coa nosa tradición, coa de sempre, porque a xente hai que conquistala polo estómago, pero tamén polo viño. Polo viño, é moi importante o viño daqui da zona. Falamos de que estamos na Guarda, provincia de Pontevedra, provincia do deporte, non podía ser distinto aquí no Baixo Miño. Sí, no Baixo Miño practicamos o fútbol, balonmano, petanca, atletismo, todo tenis, todo tipo de deporte que se pode practicar ao aire libre e encuberto en pabellóns polideportivos. Xa vedes que veñan aquí preparados co uniforme e dirádesvos, pero, Rocío, estás olvidando a tradición. Non, tranquilidade, temos aquí a nosa tradición floral, a de sempre, a de toda a vida. As alfombras, que levamos máis de 50 anos facéndollas. E cada ano a máis. Esperemos que non se perda. Te imaginas este ano que Guarda sea a vila que máis brile e que haya alfombra para celebralo? Pois sí. Pois, chicos, vamos a decir unha cousa, xa temos claro, hai que votar a Guarda para que sexa a vila que máis brile. Eu remato con un grito seco, vamos abaixo. Viva Guarda! Viva, claro que sí. Claro que sí. Bueno, estáse convertindo en un clásico xa do termómetro, as arengas aí, os lugares candidatos. Eu creo que Rocío Padín é un talismán que lle vai dar a forza toda. Xa brilla ela sola, xa ela leva o seu brillo, e ademais creo que a Guardia o merece, porque con esas vistas maravillosas panorámicas que se ve Portugal desde aí, esa vila pequena con ese encanto, eu creo que, bueno, as outras son moi bonitas, pero nós luchamos a muerte polo noso. É que logo, ao final, isto é todo unha cousa, hai que votar, Manel, non? Entón, a xente se moviliza e empeza a veña a votar, pois quen sabe, non? Home, non perdan a costumbre, eu este ano volverei a votar, como todos os anos votei. Ora, aí vai haber un problema moi gordo. Como lle den a Guarda, ali ao lado de Vigo, vai ser día durante na provincia de Pontevedra, vai ser día sempre. Como se vai poñer cabellero, vai ser ver desde o espacio exterior, pero acontecemento planetario, madre mía, Dios mío. Bueno, como ves a Guarda, con posibilidades, Héctor? Pois vai depender da movilización, como sempre. Dende logo, desde aquí, desde o programa, estamos como sempre animando a todos os galegos para que voten e para que a Guarda sexa recoñecida, e o gallá, o resto das vilas que están participando non consigan tanta movilización como imos conseguir. É que, ademais, o da movilización que decides é moi chulo, porque tanto no caso de Celanova como tamén de Ribadavia, é que aquí fomos testigos da ilusión contagiosa dos veciños que comezaron a facer cousas, que comezaron a xuntarse. Xa só por iso? Sí, xa só por iso me paga pena, e que, ademais, un dos agasallos de que esta decoración este tanto en Ribadavia como estivo a piques de estar en Celanova, é que a empresa regala esa decoración. Despois eles poden facer uso dese deseño durante moitos anos, entón sería maravilloso. Eu vou facer unha aposta, eu digo que a final chegan Cudillero e a Guarda. Cudillero a Guarda. Eu aposto por esas dúas. Aí os nosos veciños asturianos. É que logo, ademais, por iso da movilización é clave, porque, a ver, poste a mirar obxectivamente, María, lugares
todos son fermosos. Todos son fermosos, a ver. Aí depende de... Claro, aí se depende da xente, de unidos que seamos, do apasionados que seamos, da forza que teñamos. A xente conseguimos todo coa unión e coa forza, depende de nós, e vámonos a conseguir. Pero hai unha cousa, ojalá chegaran á final estes dous con Cudillero. En Cudillero darvos conta non votar por Cudillero porque non hai donde poñer unha bombilla. Bueno, claro. Non hai donde aparcar. Que non hai donde poñer unha bombilla. E logo isto leva visitantes. Imagínate meter ali un visitante. Nada. Non entra. Todos a la banda, que aquí caben todos.